estou en un dos moitísimos pueblos, aldeas da nosa Galicia rural. E se me cae a alma o chan ver como as casas se van pechando, non hai nadie que volva aquí. Ves que incluso son casas con arquitectura que importante, que noutros sitios, noutros momentos deberon de ter unha economía potente, supoño que do sector primario, que eu coido que o deixamos morrer, ou que non lo mataron, porque estamos falando de sitios que son ricos para ganadería, para agricultura, e iso desapareceu. Non sei se é que se axudou máis a crear moitas veces fábricas con paredes de aluminio e botando fume, se axudou máis económicamente a ese tipo de traballo que o que era manter a terra, non? Decisións que aí están e que parece ou vexo difícil que se revertan. O que si me dá pena é ver destes sitios que están a morrer. O mellor, algún pode dicir que exagerado é. E cando chegas a estes sitios e ves casi que non hai xente. E ca que queda, pois xa está na miña generación. E os anos pasan. E 20 anos máis encima dos que un ten, xa son moitos anos. É o momento de irse marchando. E claro, que quer dicir? Que xa temos un país vacío de xente, a volta de 20 anos, creo que hai un porcentaxe moi significativo do país que vai desaparecer. Claro, e algún dirá, hombre, mañán igual chega un grupo inversor deses que veñen agora que compran aldeas, sí, e que poden poñer estas casas mellor co que estaban, pois tamén, pero a nosa tradición, a nosa cultura, as nosas cousas, esas non as van poñer. E o peor disto é que cada vez que se pecha a porta de unha destas casas, a nosa cultura, as nosas tradicións, aquela historia deste sitio que é a historia do país, se vai ao carajo. Espero que, non sei se van solucionar algo, creo que non, porque a mí non vai escoitar ni o presidente, nin o rei, nin nada. Quen son eu? Un nada. Pero quedome tranquilo e desafogueime. Veña, eu mentres tanto, a facer fotos, e se algún día desaparecen todas estas pedras, e xa estas ervas son capaces de comer todo, e xa non se pode pasar, a lo menos que quede o recordo. Queda aí con Dios.